Si non botas agua son una chavala es igual que ven igual. Ahora si llueve no, porque limpian los tejados y ya no viene, pero claro, cando rompen hai polvo, e encima o aire ven pa cá. Porque parece que ao contrario, si fora pa lá iba pa aquí, pero pa aquí va pa arriba. Algúns destes cascallos teñen amianto, aínda que os veciños non teñen medo porque consideran que este material si se está sacando enteiro e gardando en sacos como estes. En unha das citas do verán festeiro galego, a carreira de burros de Escairón no concello lugués do Saviñao foi hoxe e de seguida lles contamos quen gañou aquí no Galicia Noticias. No que vai de verán, cóntanse cunha man os días que choveu en Santiago de Compostela. Hoxe é un deses días que veciños e turistas agradecen despois de días de calor intensa, Demetrio. Había moitas ganas incluso para sacar un paraguas e cubrirse destas augas que están a refrescar zonas especialmente da provincia da Coruña, que é onde choveu ao longo de toda esta mañá, continuou facendo en algúns puntos e tamén en partes da de provincia de Pontevedra. Había ganas, iso nótase en rúas e en terrazas aquí en Compostela, onde aos visitantes habituais, os peregrinos e os turistas que xa tiñan planeado visitar esta cidade, hai que sumarlle todas aquelas persoas que se atopan na costa e que a chuvia os trasladou ata aquí. Unha xornada, como decíamos, pasada por auga en algúns puntos, que axuda a refrescar, a regar e tamén a alixeirar ese mal humor que provoca as altas temperaturas prolongadas no tempo. Os paraugas e os chuvasqueiros volveron a Santiago. A chuvia deu contadas treguas que turistas e peregrinos aproveitaron para dar feito retratos de rigor. Neste seco e caloroso verán, os nosos visitantes valoran a poallada como unha auténtica bendición apostólica. Y que sepáis que venimos de un sitio a 40 grados de noche, ¿eh? Hemos pasado unas noches tremendas de calor y cuando hemos entrado con esta humedad, por Dios, es una bendición. La lluvia es maravillosa cuando vienes de Castilla. Esta foi a banda sonora de hoxe para moitos camiñantes. Algunhas chaparradas complicaron a andaina, pero non fixeron decaer o espírito estoico dos peregrinos. Cando menos, iso din. Ah, bien, guay, claro. Hombre, o sea, a todo nos cogemos, a todo lo que pase. Estamos caminando, da igual, ¿no? Somos peregrinos. Bien, empieza la lluvia, pero bien, al principio sin poncho, pero luego al cabo de un rato ya digo, ah, me lo voy a poner, que si no me quedo helado. Pero luego ya entrar en el bar, un café con leche. Aquí ha sido muy bonito, muy emotivo. Empecé en Coimbra y pues nada, muchos días, muy buen tiempo. Y bueno, conforme hemos ido viniendo hacia Galicia, pues nada, todo se vuelve muy verde, pero hoy hemos sabido el porqué. Nosotros caminamos hace 30 días y hoy fue el primer día que hemos encontrado tanta lluvia, entonces como estamos mojados, pero feliz de estar acá. A ringleira para entrar na catedral tampouco encolle. Vir de vacacións a Galicia ten estas cousas e as vategadas non anulan os plans dos que queren coñecer e gozar da nosa terra. Galicia llueve mucho, así que no cambiamos los planes, hay que aprovechar que estamos acá. Venimos de Cambados y teníamos previsto venir hoy aquí a Santiago. Entonces, bueno, pues hemos hecho el mismo plan que teníamos. Estamos en Vilagarcía de Arousa y bueno, pues nos hemos programado un poco qué visitar cada día y hoy tocaba aquí y se agarra a llover. E se ben nunca choveu que non escampara, hoxe toca mollarse. Como cada 4 de agosto, os afeccionados ao mundo equino teñen unha cita marcada no calendario que os leva ata o Saviñao. Esta mañá celebrouse a famosa carreira de burros de Escairón, un evento singular que pon a guinda ás festas patronais e que atrae veciños e foráneos. Nin é o Grand National, nin compiten puro sangue, nin falta que fai. A carreira anual de burros de Escairón é singular, divertida e con gran poder de convocatoria. Máis de 5000 persoas achegáronse a este encontro rural. Todos os anos é o viño é moi importante, a min gústame moito o viño, gústame moito ver o viño, estou encantada. Moi ben, é moi importante además po pueblo. Mira a animación que hai, veñen xente de a 30 quilómetros aquí. E xente de Quiroga aquí. Dinamita, o gañador dos últimos anos, era o gran favorito do derbi. Veño con Dinamita outro ano máis, a ver que pasa. Xa é tradición, xa é todos os anos desde que era pequeniño temos vindo, entonces xa é tradición, un ano máis. Pero hai valores emerxentes que buscan destronar o rei. Hai rival, xa veñen aí xente de Asturias, este ano xa tuvemos outra que tuvemos contra eles tamén, aí en Padrón, fai 2 semanas, e ganou Dinamita, entonces a ver se hoxe hai suerte e ganamos outra vez. Pero ao final Dinamita non o conseguiu e Moro do País Vasco se fixo co triunfo. Poida que non sexa unha carreira especialmente glamurosa, pero tirón ten dabondo. Temos os amigos que son de aquí e nos falaron de que era unha festa que merecía a pena e tamén onde estamos aloxados díxenos digna de ver a carreira. Entón, aquí estamos. Claro, a tradición non se pode perder nunca, e menos esta, que é moi bonito. Todo, en general todo, me gusta todo. Despois comer o pulpo, todo, todo me gusta. Sí, nada, venga, a comer pulpo que ya no. ¿Cómo puede haber fiestas con pulpo y por encima ya está empezando a ver incidencias que no hay pulpo ya en los mares por las pescas furtivas? Sí, pero no sé para qué. A Coruña, a eclipse cunha máis que previsible. Claro, pero no sé para qué quieren hacer, para qué quieren poner pulpos en las fiestas y por encima ya se están empezando a ver incidencias que ya no hay demasiados pulpos por pescas furtivas. A Coruña Pero está ten que a dicir a feitos de verdad. colgar o cartel de completo. Os hoteis viven unha demanda que din non ten precedente. Era impredecible, a verdad, é que nunca pensamos nunha causística deste tipo que é para atraer o turismo, Sí, está ahí pero por culo, bueno, cada vez a deberían dejar de pescar tanto pulpo para las fiestas, porque se está empezando a ver, no van a dejar Y además pulpos hay en los mares una para reproducirse. actuación de, creo que son los satélites en la Plaza de María Pita. Entonces, la ciudad en sí, bueno, no sé si un poco ha venido todo dado, pero es como que está vestida de gala para este momento. Moitos pecharon reservas hai meses. De feito, xa levamos casi un ano Claro, que yo o hotel tamén cheo, diría unha aos satisfacción ministerios extraordinaria. de, bueno, E os que que son de aínda pesca ofrecen algunha habitación bueno, pesca fan y caza, con condicións que e prezos empiecen non aptos a reforzar, para a a reforzar y a prohibir pescas X furtivas que están pescando pulpo para Cuando tú fiestas, viajas en porque si avión, no, no hay pulpo para que dependiendo de la reproduzcan, tío. demanda, pues la oferta se va moviendo. E na contorna, como é o caso de Oleiros ou Miño, o panorama é semellante. Pois a verdad que sí que notamos que con máis antelación do normal xa se enchía esa semana do eclipse, que estamos todos un pouco nerviosos a ver cando chega. A cidade converteuse nun imán para visitantes que buscan o mellor A ver, punto de yo tamén observación daría e razón, isto pero tamén nótase no a papel ver, das tamén os reservas. ministerios de A verdade é que bueno, sí que os temos ministerios un de verán, pois, pesca moitos, y caza clientes tamén deberían huéspedes estar que son, bueno, estranxeiros, pero bueno, a ver, los que son estamos falando dun 50%, a ver, los que son ministerios de que este caza, de clientes pesca y que veñen caza. de También deben empezar a reforzar y prohibir a X personas pescar tanto pulpo para X fiestas, porque luego no hay que, luego no va a haber pulpos para reproducirse, para que luego tengan que comer a las tiendas. Os clientes, por se algún despistado non as ten, polo menos darlle o servicio que poida ver o eclipse con seguridade. Tamén un evento que facemos na azotea do hotel, precisamente temático para un día desas características, sí, temos tamén algún detalliño sorpresa para os huéspedes que evidentemente se esperan tamén polos prezos que eles pagan, ter un pequeno detalle, por lo menos que personalice un pouco a experiencia. O sector xa fala dun fenómeno que vai multiplicar agosto por dous. O Concello de Ribadeo vai multar con ata 3.000 euros as autocaravanas que se instalen en zonas non permitidas. Gran parte dos usuarios non comparten a medida, aínda que non todo o mundo opina o mesmo. O Concello de Ribadeo vén de aprobar unha nova ordenanza municipal que vai permitir multar a todas aquelas autocaravanas instaladas de maneira prolongada fóra das instalacións regulamentarias, con especial vixilancia na praia das Catedrais. Co novo regulamento non estará permitido superar as 72 horas no mesmo estacionamento, con multas que poden chegar aos 3.000 euros. Moitos dos turistas xa avisan, se son multados non volven. Me lo pensaría ya dos veces. Sí, porque las multas no son nada baratitas. No te están cobrando 50 euros. Y eso ya, pues ya, yo creo que te parte las vacaciones en dos. Defenden que teñen que aparcar nestas zonas porque non lles queda outra. Teñen clara cal sería a solución. Prohibir es fácil y gestionar es más complicado. A lo mejor el punto intermedio sería tener unas zonas adecuadas con un sitio de de recarga y de vaciado coherente y bien gestionado y bien utilizado. Con eso podríamos estar todos. Pero, pola contra, atopamos tamén usuarios que defenden a medida, fartos de que as accións doutros conductores afecten a imaxe que se ten deles. Perfecto, sería lo perfecto. Mientras que hayan zonas habilitadas, pero bueno, muchas veces lo que decimos, los mismos que llevamos autocaravanas lo perdemos todos. Tal como veis aquí, aquí hay 6 plazas de parking. Mira dónde están las autocaravanas. Ni una bien aparcada. Solamente la nuestra bien aparcada. Las demás aparcan por todos sitios. De esa manera conseguiremos que nos saquen de todos los sitios. Unha nova ordenanza que apróbase tras a queixa dos veciños durante anos. Entre esas queixas atopábase tamén un problema de salubridade, xa que as autocaravanas precisan de zonas específicas para depositar os seus residuos. Ca nova ordenanza xa terán que estacionar en áreas que estén preparadas para elas. Marchamos, que xa están aquí os compañeiros do Telexornal con Marta Darriba. Moitas grazas, como sempre, pola compañía e moi boas tardes.